Moodle permite traballar nun mesmo curso con diferentes grupos de estudantes, igual que facemos na aula cando repartimos os alumnos en grupos e a cada un deles lles asignamos certas actividades que teñen que desenrolar. Imos ver cun exemplo como se fai isto en Moodle. O primeiro que temos que facer é, na nosa roda de entrada, ir á opción de máis. Aquí, dentro de usuarios, indicamos grupos. Neste panel de administración dos grupos, vemos que eu agora mesmo teño 2 grupos onde hai 3 integrantes en cada un deles. Estes grupos non os necesito, quero crear uns novos, entón imos a eliminalos. Clic no grupo, eliminar. Vaime a preguntar se o quero eliminar, indicolle que sí, e borro do mesmo xeito o outro grupo. Grupo 2, eliminar o grupo seleccionado e indicolle que sí. Imos agora a crear os nosos. Abaixo indicamos crear grupo e o único parámetro que é obligatorio é o nome do grupo. Grupo 1, establecemos se queremos unha descrición, unha chave de matriculación, indicámoslle se imos permitir ou non que os integrantes dun mesmo grupo se mensaxeen entre eles e pode colocarse unha imaxe. Gardamos os cambios e do mesmo xeito creamos un segundo grupo de alumnos. Crear grupo, de nome grupo 2 e gardo os cambios. Teño creados os grupos. O seguinte paso será asignar a cada grupo os alumnos. Clic no grupo. Engadir, retirar alumnos. Estes son todos os alumnos e o profesor que teño neste curso agora mesmo. Entón, eu quero que este alumno, engadir, e este alumno, engadir, e evidentemente o profesor, formen parte deste primeiro grupo. Volvo aos grupos e fago o mesmo co segundo grupo. Clic no grupo, engadir, retirar usuarios, este alumno, engadir, e este alumno, engadir, así como o profesor, engadir, van a formar parte do grupo 2. Volver aos grupos. Ben, teño xa creados 2 grupos con 3 integrantes cada un deles. Se algún deles quixera modificalo, editar os axustes do grupo, ou quero engadir ou eliminar algún integrante, engadir, retirar usuarios. Volvemos ao curso. Imos crear agora unha tarefa e imos establecer que vai a ser unha entrega por grupos. Entón, o primeiro que temos que facer é, na roda dentada, activar a edición do noso curso. Agora, imos ao bloque onde queremos crear esta tarefa e engadir unha actividade ou un recurso. E seleccionamos aquí abaixo, o bloque de tarefa. E agora configuramos como se fora unha tarefa que non ten ningún tipo de relación cos grupos. Asignamoslle un nome, por exemplo, actividade grupal 1. Se queremos unha descrición, subimos arquivos se foran necesarios, período de tempo durante o cal vai a estar dispoñible esta tarefa, como se vai a facer a entrega da mesma, e aquí agora nos interesa concretamente este bloque de axustes de entregas de grupo. Ben, eu quero que os alumnos me entreguen as tarefas en grupos? Sí. E agora, nesta segunda opción, se eu lle indico que non, o que estou sinalando é que vou a permitir que alumnos que non formen parte dun grupo tamén poidan facer a súa entrega de xeito individual. Gardo e volvo ao curso. Ben, desactivo a edición e imos ver agora como sería a vista que ten o alumno. Entra un alumno no curso. Voulle dar a actualizar. Entra un alumno no curso e ve aquí actividade grupal 1. Pincha nela e vai facer a súa entrega. É un alumno que pertence ao grupo 1. Entón, dalle a engadir e súbeme un arquivo calquera. Imos subir un calquera como exemplo, pincha e arrastra, garda os cambios
e acábase de facer a entrega para o grupo 1. Ben, volvemos nós como profesores. Actualizo o meu curso e vou a correxir. Vou á actividade e vexo que teño 2 grupos e que xa teño unha entrega. Como unha tarefa normal, ver, cualificar as entregas. E se nos fixamos, antes entregou un alumno que pertenecía ao grupo 1. Entón, todos os integrantes dese grupo teñen marcada a mesma entrega, na mesma data e na mesma hora. Eu simplemente tería que calificar un deles, igual que fago con calquera outra actividade, fago a revisión que corresponda, a ver se me carga, que vai un pouquiño lento. Vale, imos lle dar a puntuación, imos supoñer, aí está, os comentarios que foran necesarios, e aquí abaixo temos que fixarnos en axustes de entrega de grupo. A cualificación que eu acabo de dar quero que sexa a mesma para todo o grupo, para todos os integrantes do grupo, e que tamén eles reciban todos os mesmos comentarios. Entón, aquí deixaría que sí. Se, en cambio, eu quero facer cualificacións de xeito individual, aquí indicaríalle que non. No noso caso, dixemos que íbamos a traballar en grupos do principio ao final. Indícolle que sí, gardas os cambios, acepto, e se volvo ás entregas, fíxome que a entrega que fixo un rapaz do grupo 1 en tal momento foi puntuada e todos os integrantes van a recibir a mesma puntuación. E con isto diseñamos grupos e creamos tarefas que sexan corrixidas en grupos. Ata o seguinte tema.